señoras e señores, son as 6:26 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. No, a ti non me sigues, Non sigues o Voltas co Prato. Mal asunto. Seguídenos nas redes sociais, por favor, @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas espectaculares. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Que tal? Bien, ben. Ten moito sorriso hoxe, verdad? No tiñas moito ti. Sí, ti No, tamén. porque eu esta fin de semana recuperei moi ben. Sí. Non saín, entón veño coa enerxía. Aí está. Moi ben. Estiveches descansando logo. Correcto. Vin perder o Compostela, pero bueno, é o habitual. Entón, pouco máis. E ti que tal, Colmeiro? Como estás? Eu estupenda. Sí. Tamén unha fin de semana moi chuli e con moitas ganas de cociñar. É que conste que Estefanía Colmeiro tamén ven ao Compostela, pero esta fin de semana non veu. No, esta fin de semana non. Vamos a botar en cara outro día. A ver, apetecevos cociñar? Sí. Pois veña, a ver que nos trae o noso queridísimo convidado de hoxe, Nano de Redondela. Son Nano Rivas e o prato que propoño para este programa é a musaca. O primeiro facer fatías da berenxena. Logo temos que envolvelas en papel absorbente para que sude. Como uns 30 minutos. Faremos un sofrito e unha vez teñamos todo iso, o que faremos é unha bexamel. Fariña de trigo. Sí, porque eu estou traballando coa Asociación de Celíacos e o que non poden tomar os celíacos é o gluten. Para montar a musaca, hacer primeiro unha capa da pataca. Logo poremos unha capa da carne con tomate, unha capa de berenxena. Podemos darlle 3, 4 capas. Botaremoslle por riba a bexamel. Queixo. E quedará unha musaca deliciosa. Moi ben, Nano, moi ben. Fíxome moita gracia, é unha superproposta porque contaba a receita como se fose un conto. Sí, Sabes, iba sí, contando, sí. poñemos unha capa e outra capa, sí. entón estaba atrapando, non sei que lle conta contos aos nenos, así que ao mellor por aí Por vai aí ese vai, estilo, sí. non? Nos encantou, non? Esa Sí, clase. sí. Bueno, el dicía que fai unhas propostas sen glute para celíacos e celíacas, non sei que de facer Está vos. genial. Eu vou facer unha sin glute tamén. Tamén? Sí. Sí. Vale. Unha un poquinho Eu tamén. diferente. Ti tamén. Sí, Os dous. porque realmente nesta receita simplemente, no meu caso, é cambiar a fariña. Entón, é algo moi Ah, claro, que sinxelo. simplemente vas utilizar fariña que non sexe de trigo. Efectivamente. E hoxe en día é moi sinxelo topar esas opcións sin gluten en calquer supermercado. Moi ben, pero que ides facer? Xulio, Eu vou facer uns roliños. Arranca. No, estaba pensando como relacionar co a musaca. Venga. Leva carne como a musaca e leva berenxena como a musaca, Vale. pero non leva bexamel, ni leva queixo, é simplemente un roliño e despois vai ir fritido e cunha salsiña de mel. Porque a musaca... Bueno, con mel. Musaca, que é? A musaca é unha especie de lasaña e a receita original era de cordeiro. Pero bueno, nós aquí é o de sempre, vamos cambiando un pouco as receitas. Si vamos máis ao porco da tenreira, non? Porco, Xa, polo que sexa, efectivamente. polo que sexa. Pero eso, é como unha lasaña, ao final Capas. por capas, berenxena, carne, queixo, berenxena... E ti vas facer rematalo musaca? Sí. Bueno, Con pois, bexamel. señoras e señores, cociñamos con berenxenas. Hoxe no Voltas co Prato, marchamos con Xulio e a súa berenxena perfecta. Veña, vamos alá. Porque ademais tiña a fichada esa, Tiña a fichada porque... Non é broma, tiña a fichada Sí, esa. desde o principio. Tiña a fichada e dicía, non me collades eso, eso quero eu, Esa quero eu. Vale. Bueno, mira que chulada, ves? Que chulas, É perfecta, é o que dicías ti. É en forma de gota, De gota. é unha gota perfecta. Sí, sí. Vale. Esto te Bueno, ilusiona. quitámoslle a cabeza, vale? Moi E ben. agora, o primeiro que vamos facer é quitarlle o amargor. Xa fixemos algunha vez, Ajá. pero voucho recordar, vale? Vamos a ir facendo unhas rebanadas o máis finiñas que podamos. Estaría guai, Vale. que xa que estiveches tan, non sei, querías esa sí ou sí, que agora viñera picada. Te Porque imaginas? estivese podre. No, xa se veía que tiña mira como brilla. No, brilla moitísimo, Esta está sana, é como a Esta ti. está moi chula. Miramoste para a piel, xa este ve que está sano. Sí, ves que estou san. Sí, Vale, sí. entón isto que vou facer é, unha é que sude, como queda máis blandilla aínda, Correcto. máis flexible, voulle facer un preparado con carne, así adobadiña, e entón vamos facer unhos rolos con isto. Eses rolos vamos fritir. Porque normalmente a berenxena ten moita xente a favor e outra en contra. Bueno, pero Porque eso, hai xente eu penso di- que era máis antes, Porque Ahora, hai xente que di que, por exemplo, que a pel, pois que ten un amargor, non sei que, pero bueno, iso... desta maneira quitamos a amargor. Vámonos Ves? quitar. É unha capiña de sal,
unha capiña de berenxena, outra capiña de sal. Isto, que ninguén se preocupe porque non é que colla moito sal. Despois pasamos unha auguiña e xa nos queda perfecta. Simplemente vai suar ese amargor, non? Vai suar o amargor e vamos a ter perfecta para traballar. Que guai. Por certo, a xente da casa que nos chame, 664-483419, queremos que chamedes ao Voltas co Prato a saber se poñedes berenxenas na horta, que hai moita xente que a pon. Estefanía? Sí, meu pai. Teu pai, sí? Meu pai está agora mesmo recolectando berenxenas. Ostras, é que además danse moitísimo aquí, Sí, e é o de sempre. A min é que me chifla a berenxena. Pódense facer milleiras de recetas, moi xinxeliñas. Pois a xente da casa que nos chame, se sabedes, 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, Estefanía. E 50 de outra volta. Moi ben, moi ben, moi ben. A ver, estaba Xulio Mato facendo suar as súas berenxinas, pero suaron máis as túas. É que as miñas se suaron, xa as tiña, Claro. xa as tiña cortadas en estas láminas e xa se ve como vai soltando a auguiña. Sí, sí. E o que dixo Xulio, isto vai Mira, axudar a que xente lle da casa, quite o fixádevos amargor. que hai unha gota, mirade como vai suando, Van botando auga, é unha pasada. Isto é o amargor, ao final é auga. Sí, que pasada. Entón, por aquí E vexo que agora tes. vonas a planchar, vale? Ten unha pota aquí. Ten unha Sí. pota aquí. Eso vai a con ser cebola, para o... cenoria, Remexa cebola, e cañotas. Cenoria, fixadevos nisto. Mira, que maravilla, mira. Galicia, que? ¡Ja! Un bo sofrito, que é para o recheo, para que é para as Este é capas. para o recheo. Buah. Un bo sofrito sempre a base Buah. dun plato gañador. Sí. Cenoria é máis... Eu non digo nada. Cenoria e cebola. É cebola, nada máis, non leva allo nin nada. Un No. bo aceite Sí. e nada máis. É unha boa victoria diante de Xulio Mata, o que quere Estefanía hoxe. Despois teño o tomatiño tamén para lle engadir Ajá. e a mestura de carnes. A túa carne que é mesturada porco máis Sí, tenreira. eu poñolle porco e tenreira. Vale. E ao final, pois mira, aquí teño a berenxena que vai ser para as capas, non? Vale, Berenxena, pregunta. a cape de carne. Cantas veces a pasas pola picadora? O sea, o carniceiro, cantas veces o pasa? A min gustame unha vez, nada máis. Eres como a Xulio. Que non sea moi picadiña, sí. Pero Si esa é non- a manía, non? Non é manía, notas a diferencia, non queda tan seca a carne. Para meu gusto, vamos. Bueno, se hai algún carniceiro que pense que hai que pasar 2 veces a carne pola picadora, por favor que nos chame ao 664-483419 e pode dicir algo sobre Estefanía, que non ten nin idea, por exemplo, bueno, que queirades? Vos chamade ao Voltas co Prato. E cando fas a musaca, que pasas 2 veces? Oi, non sei nin como se chama a receita. Qué? Sí, teño unhas ideas demasiado loucas. Mira, non me sei nin a me pasan palabra. pola cabeza. Musaca. Lasaña. Lasaña de berenxena tamén nos Tamén che serve. vale, non? Sí. Vale, perfecto. Creo que podemos chamar ao noso convidado a ver que lle parece o que estamos facendo. 2 receitas parecidas, ou non, ao que el querida, a ver que nos di Nano de Redondela. Un aplauso para él. Nano, que tal? Como estás? Boas tardes. Como estás? Moi ben. Ben. Bueno, dicíanos, Nano, que el facía pois unha proposta sen gluten, non? Sí, sen Porque gluten. traballas con cativos, non? Eu traballo agora coa Asociación de Celíacos de Galicia. E fago contacontos cos cativos. Entón, o que intentamos é que os cativos dense conta de que a diferencia entre unha persoa que ten unha enfermidade como é a celiaquía e os que non a teñen é ningunha, só que non poden comer determinadas cousas. E vou polos colexios, polas bibliotecas facendo un contacontos sobre un contaconto que se chama a Mariña, a nena celíaca, Que guai. e ensino os nenos. Pois nós imos intentar facer un par de propostas para celíacos, sen gluten, así que imos coa de Xulio Mato. Veña, arrímate aí a ver que che conta. Hola, moi boas. Que tal? Boas. Estás, Nano? Pois mira, eu, pasándome na idea que trouxeche ti da túa musaca, vou utilizar a berenxena e vou utilizar a carne. Pero vou facer unhos roliños. Vou coller, ainda está sudando un poquinho, vou esperar un poquinho máis. Aquí teño unha carne con allo, perexil e un poquinho de sal, vale? Está adobadiña e desta forma tamén vaime facer como de argamasa para non bailar despois. O sea, o que non sabe facer lasaña fai canelones, non? Eso é máis ou menos. Están empezando a gustar, Nano. Sin bechamel, E sí que vou sin utilizar, vou facer unha masa orli despois para fretir os roliños. E si vou utilizar tamén 2 fariñas sin gluten. Unha que é a maicena, a fariña fiña de millo, e outra que é a fariña de arroz. Porque é cervexa sin gluten. A Orli, que xa fixeche algunha vez, é moi finiña, non? Non ten grumos, é moi finiña. Eso, non ten grumos. Moi Vamos apetecible. dar a recordar o truco que temos para que non teña eses grumos. Perfecto, vámoslo intentar. Vale, pues Vale, moi moi ben, pois vamos ver o de Estefanía Colmeiro, mientras tanto. Vente por aquí, Perfecto. Nano. A ver, ela sí que fai a musaca lasañas en pasta. Efectivamente. Vale, contalle. A lasaña de berenxena. Pois estou facendo aquí o que é a berenxena.
planchada con un poquinho de aceite e sal. Deixademe corrixir, estou queimando a berenxena. Pero por que cañotas? No, é broma. Isto de aquí é a pele, Sí, isto. Iso é o tostado de berenxena. Iso está... Ten unha cor de berenxena recén pillada da horta. Está cada vez máis morada, non? Está sola a berenxena. Cañotas xa estás na túa línea. Vale. Xa te estás na túa línea, Nada non máis. digo nada máis. Vale, Despois vale. queres ser meu amigo. Vale. Vale, e aquí estou preparando o sofrito para o recheo. A base de cebola, cenoria e tomate. Que rico. Ahora vou engadir as carnes, que é unha mestura de carne de tenreira con carne de porco. E axustamos pois, o de sempre, según o gusto, non? Eu, neste caso, uso un pouco máis de tenreira que de porco. O que sí é que realmente a lasaña ven da musaca e non a musaca da sí? lasaña, sí. Porque a musaca é un prato máis antigo que a lasaña. É unha variación que cando chegou a Italia, a musaca o que cambiouse a berenxena por pasta. Dixeron, claro, que temos aquí? Pasta. Non. Claro. Gustoume. Vamos a preguntar a Nano neste momento do programa cal das dúas receitas crees ti que lle poderías ofrecer á xente da asociación? A ver, si as dúas están traballadas sen gluten, Xa, as bueno. dúas poderíamos un pouquiño das dúas. O que claro, pasa que gusta máis. probablemente esa para os nenos é moito máis agradable para os nenos, porque o de comer roliños é máis fácil para os nenos. E para os maiores da asociación, pois esta. Moi diplomático, gustoume. Vale, pois vamos a pedir a Nano que se sente na zona de sufridores, despois chámote, vale? Vale. Por aí ¿no? detrás, aí está. Un aplauso para Nano, que está con nós, que ven de Redondela. Pois aquí estou, cos meus roliños. Os roliños son bonitos, Con meus canelós, Son bonitos. Mira, a berenxena. Parece un pouco así como algún prato de sushi tamén. A carne que temos así pouco... bueno, sushi. Así Mira. enrollada, con Sí. roliños. Mira, temos a lámina de berenxena, vale? Sí. Damos así forma hasta un poquinho máis da mitad Ajá. con carne. Porque despois vai ir Eso, porque arrastrando, ahora ¿no? vamos a ir arrastrando, ves? Claro. Que guai. Este é porco e tenreira a partes iguais, co adobo que lle dixemos. Mira Vale, que moi sinxelo, e ahora isto, vámolo fritir. Recordamos ya a xente da casa que é importante facer que sube con sal a berenxena, porque senón non Para quitar o amargor. quitar o amargor é máis fácil de manipular, non? Se non temos tempo, unha escaldada en agua con sal, tamén nos sirve, Perfecto, vale? perfecto. Vamos a falar coa xente da casa, imos aquí a ordes. Isabel, que tal? Boa tarde. Boas tardes. A ver, Isabel, contanos, que che parecen as berenxenas? Ti tes na horta ou non tes horta? Eu non teño horta, pero a min as berenxenas rellenas tamén me encantan. Ai, sí? Sí. hombre. Bueno, Pois- non sei, teño que baixar a tele, que fai eco. Pois oi, che está facendo Xulio unhos rolos preciosos. Sí, mira que bonitos Xa quedan. Isto é para calquera Mira, festa, cañota, xa os vexo, porque eu sempre que podo vexo o programa, non quero moita- deixalo. Home, Isabel, así non esperaba menos de ti, Non esperaba menos, moitísimas grazas, Merche non se moitísimas dá conta de min, pero Merche peteño na ventana e díjolle, tocache e díjolle, porque sempre gana Julio. Pero eso, eu non gano sempre. Bueno, ao Xulio, contrario. ese é o eterno debate, porque Xulio di que el non sempre gaña. No, Pero nós eu- pensamos que gaña moito. Para Casi ti sí, sempre. para ti todo que gañou é moito. Sí, sí, Pero mira. no, eu gaño pouco. A xente da casa tamén o pensa, ás veces. Sí, bueno, pero Así eso- que- Bueno, Isabel, Eso había que debatirlo, mandamosche un bico moi grande, e xa que estás en ordes, podes vir un día ata aquí a traer unha receita. Pois Vale? irei, se Dios quer. Se Dios que... Veña, un bico grande. Vale, Un bicos bico. para vos todos, Chao, que chao. É un programa precioso. Moitísimas gracias, Isabel, de verdade, grazas. Nada, boas tardes. Boas tardes, vamos con Estefanía Colmeiro. Pa todos, Hola, chao, chao. Estefanía, que tal? Hola, cañotas. Botei o viño, un botache pouquiño viño. de viño tinto, sí. Podíamos prescindir del, pero sempre lle dá aí un toquiño. Está... A recende, se empeza a ulir o que me gusta a min, o que isto podese botar con pasta, podese botar con Sí. berenxena, podese botar co que queres, esta carne picada Efectivamente. con el sofrito. Sí, que gusto, sí. mira, Galicia. E ahora o tomatiño. Isto, a ver, é un recheo que vale para facer a berenxena rechea, vale para facer esta lasaña, Claro. vale para facer unha pasta, como Sí, ben sí. decías, vamos. Moi É ben. unha receita que partindo deste sofrito e coa berenxena temos milleiros de platos, milleiros Poderíamos de cocer opcións. uns espaguetis e xa está. E xa está. Uns espaguetis e aí vai, tal cual. Moi ben. Entón, entendo que aquí, porque vexo un pouco de manteiga, entendo que vas facer unha bechamel aquí. Guau, Ou non? cañotas. Como moi estou, ben, Como Eso estou, xa non é Madre mini mía. punto, eso é un puntazo, Xa estou cañotas. en segundo da Voltas co Prato. Efectivamente. Temporada 2. É que Vale. teño que ir aprendendo.
Para esta bechamel, moi sinxeliña, nada, 25 gramos de manteiga e 25 de fariña, esa parte é igual. Vale. Vale. E despois voulle botar medio litro de leite e a bechamel vou usar para o que despois gratinar no forno. Ajá. Porque, bueno, o remate desta musaca o gratino con bechamel e tamén vou usar un queixo. E tamén unhas amêndoas e para darlle un contrapunto. Super plan, de Estefanía Colmeiro para as berenxenas. Bueno, por mentras Estefanía anda aquí cociñando as berenxenas, vamos a contar cousiñas a Galicia, porque a berenxena ten moitísimas virtudes e só un defecto. Hai quen lle ten medo. E non pensedes que exaxero, A coitada chegou de Asia hai uns séculos, pero non convenceu a todos por igual. Sí, hai quen lle escapa polo asunto do amargor, pero, como estamos a ver, ten fácil solución. En hortas e mercados veredes que as hai de moitas castes, algunhas máis redondas e outras máis alongadas, e con curiosos nomes como Paula, Diva ou Beleza Negra. O meu consello, escollede pezas de pel lisa e carne preta, que teñan un bo peso en relación ao seu tamaño e que non cedan facilmente se apertamos un chisco. E xa logo, poñede a proba as nosas receitas ou outras que vos presten. As berenxenas son moi versátiles e quedan moi sabedoiras fritidas en guisos, escabeches ou asadas. Contádenos como vos vai en... Donde? En @voltascoprato. Vamos con Xulio Mato, veña. Xulio! Moi buenas. Como si fora a primeira vez que me ve. Moi buenas. Chegache xusto a tempo. Mira todo o que traballei. Bueno. Mentres ti contabas 4 contos, A ver, moitísimos rolos hai aí, Moitísimos rolos. Hai un rolo para min, outro para o convidado, outro para min, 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 todos para min. No. Bueno, mira, entón isto, o rolo xa o temos, vale? Que é a base do prato. Vale. E agora vamos facer a salsiña, que é esa salsa Orly que temos feito máis dunha vez, pero vamos a cambiar a fariña de trigo para darlle gusto ao noso convidado. Porque a salsa Orly, para que o diga o Xulio Mato, para que é? Para rebozar. Para rebozar. Porque queremos rebozar isto, non? Eso é, entón, mira, temos fariña fina, refinada desta de millo, vale? Vale. Que ten o nombre comercial, non temos por que decir. Non tes por que dicilo, non. Fariña de arroz. Vale. Mais ou menos o dobre de arroz que de millo, vale? O sea, se botaches un par de culleradas da refinada de millo, botas 4 de arroz. Vale. E agora vamos a botar un poquinho de aceite. Ajá. E agora empezamos a remexer. Entón, con isto empapamos as nosas fariñas con aceite e vamos a evitar que nos hagan grumos despois. Grazas ao aceite... Grazas ao aceite evitamos os grumos. O sea, co aceite evitas os grumos. Temos que enchoupar ben toda... Sí, claro, porque o grumo se provoca por unha fariña seca frente a un líquido que se impermeabiliza. Entón, desa maneira, xa o temos enchoupado no aceite e non se vai impermeabilizar. Tantos cacaos con leite e con grumos. Bueno, e sí, mira que fácil é. Bótalle aceite. Que fácil é de arranxar. Mira, agora vamos a botar aquí un ovo. E vamos a ir misturando, despois engadimos cervexa sin gluten. Pos nenos, pos agua con gas. Pois vamos coa pregunta de concurso, Xulio Mato. Que lle bota Xulio a carne picada para facer o recheo? Botelle 3 cousas. 3. Xema de ovo, o sea, ovo, allo e perexil. Que lle bota Xulio a carne picada, que é? Allo, perexil. E que máis? E ovo. Aí está. Allo, perexil e ovo. 664-4834-9, chamado a Voltas co Prato, 50 euriños os primeiros deste a Voltas co Prato, 325. Imos con Estefanía. Escoitaches, non? O de 325. Como mola ese 325? Veña, fai un pouquiño de brazo. Ponte coa bexamela aí, que non faga gromos, Oi, estades cos gromiños. Explícoche. Tes un minutiño para mí? Sí. Acabaches coa túa actuación? Sí. Vale. Pois mira, vou montar o que xa é a musaca. Collen este molde que vai ir para o forno, cubrín a base de berenxena. Ajá. E agora vou empezar coas capas, vale? Vale, vas poñer entón carne, non. Empecei pola berenxena. Ui, isto vai na llama, Retira xa. Retiro? Sí, Retiro. xa fixeches moito brazo hoxe. No, espera. Isto vamos a mostrar a Galicia. Mira aquí. Vale. Mira que bexamel. Temos Mira que bexamel, Galicia. riquísima, super sinxela, como puideches ver, cañotas. Super sinxela. Aténdeme agora. Moi ben. Vamos a apagar isto. Vale. Entón, na capa de abaixo foi a berenxena, agora meto aquí a capa do recheo, que é a base das verduras e da carne. Ben cargado o recheo, non escatimou en recheo. Non escatimou en recheo Isto porque é unha lasaña galega. un aspecto. Ahora é unha lasaña. Bueno, unha musaca galega. A ver.
Chamamos... Podemos chamar así que tamén ao final é o mesmo. Xa. Entón, outra capa. E volves a Entón, botar outra máis. capiña. Imagínate coas berenxenas que planta meu pai. Boh. Isto ten que estar espectacular, eh? E xa Sí. facemos esta capiña. Eu aquí vou facer 2 capas, pero é o de sempre. Pintaza Un pouco a ten, gusto. Estefanía. Ten unha pintaza... E agora rematamos coa capiña xa de arriba, que vai a ser a que... E que ademais, claro, as berenxenas o pasadas gratine. pola grella... Sabes, Sí, o xa as planchado podríamos vai estar- comer así. Claro, van a estar boísimas. Claro, é Van a que estar xa as podríamos boísimas. comer así. Isto ao final xa viches que a montaxe é moi rápida, E moi agora que sinxela. lle vas botar bexamel ou... Agora remato ca bexamel. Sí. A ver... Sabes por que hai moitas receitas... Agora quero... Espera, deixe-me Queres- sacar isto de aquí porque queres se ver- vexa ben. Claro. Claro. Xa que Aí está. fixeches brazo, non? Xa que fixen o traballo, ahora que se vexa ben na casa. Que se vexa o resultado. Veña, vamos aí, unha fervente de bexamel. A ver. Mira que maravilla. Mira que maravilla. Esto é riquísimo. Mi madriña. Que espectáculo, eh? E xa viches que foi unha opción que estamos Nada, facendo nada, aparte levoche para nada. celíacos. Sí, sí. A bexamel tamén é unha cousa super sinxela. E o que decimos, podemos adaptar para todos os Home, botaches públicos. manteiga e Manteiga, fariña e o leite. E un pouquiño de leite, xa está. Podríase tamén o que sempre aderezar con un pouco de pementa, un pouco de noz moscada. Agora vou a relarlle un pouco de queixo de vaca curado. Buah, Sí, sí. que espectáculo, eh? E xa vou rematar coas améndoas Que e temos que ir a espectáculo. forno a gratinar. Pois agora teñote que abandonar. Non me digas eso. Marcho con Xulio Mato que queremos repartir cartos. A ver, é así. Quixina durante un cacho, pero acabouse o meu humor. Hola, Fina, que tal? Boa tarde. Hola, Fina. Hola, boa. Como estás? Eu ben. Ah, bueno, vale, Moi vale. ben, e vos tamén. Sí, nós estamos ben. Bueno, que tal tempo tedes por trazo? Que este fin de semana foi bo, pero agora parece que vai cambiar. Pois creo que estará máis ou menos por aí onde está titulado. Sí, bueno, moi longe tampouco estamos, eso é verdad. A ver, contame, queres 50 euros, non? Hola, cañotas. Que pasa? Te gustou lista para ir a forno? Espera, Fina, que claro, xa me bota de menos. Normal. A ver, que É que me queres? queres durante moi pouco tempo. Vale, Fina, dame un segundo que repartimos agora 50 euros, vale, veña. Vamos ao forno con Estefanía. Tempo e Quedo temperatura. contigo. Que gratine. O sea, poñerlle o grill ao forno e que gratine 5 minutiños e xa está. 5 minutos, na Sí. máis. Fina, xa estou contigo. No, estaba eu. Sí, dime. Estás aí, veña, pois vamos polos 50 euriños. Que lle bota Xulio a carne picada para facer o recheo? Ui. Fina, Sí. Fina, que lle bota Xulio a carne picada para facer o recheo? Carne ou iso que fixo capaz? A ver, Fina, a pregunta é con que adubou a carne Xulio? Ah, pois a carne de bona con allo, Moi ben, que máis? perexía, Moi ben, aceite, e non sei se me vai... telo aí, que máis? Cebola, Como? Ai, quédanos un. Non che podo dar os 50 euros. Dixet? No, non o dixetes. Anda. Sinto. Era ovo, Fina. Un aplauso para Fina que o intentou. Un que aplauso. dixen é ovo. Dixen é ovo, é ovo. Dixeches que ovo? ensinou el. Dixeches ovo? Claro. Dixo ovo? Sí. Bueno, veña, damos os 50 euros. Un aplauso para Fina. Veña, damos os 50 euros. Ui, gracias. Igual non te escoitei eu, Fina, perdona. Bueno, pois levas os 50 euriños, pero... Programa. Escoita, a cambio tes que vir un día ao programa. Pois hai que ir baixo, pero que eu cociñar... Xa hai que ir baixo, bueno. Veña, un bico grande, Fina. Vale, Un moitas bico. gracias. Chao. Biquiños, Aloíño. Fina. Chao, chao, chao. Graciñas. Chao, gracias. Marcho co público da Voltas co Prato e teño que falar con Nano. O público que fixo de bar tamén hoxe. Ahora é cando dades outro aplauso, que vos dixen antes que había que aplaudir, ahora aplaudir un pouquinho. Ai. E vamos falar con o noso home de Redondela. A ver, Dime. que che parecen as receitas? Ten as dúas moi boa pinta. O xa? O que pasa que unha é máis musaca e outra é máis unha reinvención. Eu non quero... Estas cousas modernas. Sí, pero sabes que pasa? O programa chamase A Voltas co Prato. Entón, si fai exactamente o mesmo, volta non lle dá.
Onde me pode dar a volta ao plato así, non redondo, xa está. Vale. Ese é o espírito do programa, De todos os xeitos, son dúas propostas moi interesantes, Que teñen pinta de estar moi ricas. Non sei se ti che gusta a carne ou non. Sí, eu como carne, sí. O sea, que a tope. Sí. Estás a tope? Sí. O que era unha pa ti e cinco, digo, unha pa min e cinco pa ti, creo que non me así. Bueno, eu era por si colaba, sabes? Non, Pasa que normalmente non... vou facelo do pincho, non? Levalos todos. Bueno, pues en 2 minutos vais probar, vale? Vale, perfecto. Un aplauso para Nano, que está con nós, con a Voltas co Prato. Vamos con Xulio Mato. Veña. A ver ese roliño, esa volta ao prato que lle dá o Xulio Ya Mato. están, Ramírez. Mira que bonitos quedaron. Hola. Que rebozado tan interesante. Recheo de carne. Moi ben. Esa carne adobadiña co ovo que non te enterache que dixo... Sí, non me enterei pa nada, Mira, aquí por outro lado teño un pouquiño de mel, Ajá. un pouquiño de reladura de lima, Ajá. vamos a botar tamén un pouquiño de Romeu. romeu. E agora Un pouquiño e bota o Romeu enteiro. unha ramiña, cañeta. É un mel que estamos aromatizando con un pouquiño de pimenta tamén. Hola. Daría aí un toquiño. Eso vai A estar berenxena e rico. o mel vai super ben, sabes? Non sabía. Entón isto, o ideal sería facelo un día para outro, pero que non vai ser o caso. Así Vai que estar este feito simplemente agora. morniño. Sí. Vámoslle. Que vas buscar? Vamos a botar un toquiño. Que guai. Ese. Ai, pois, señoras e O mel, señores, eu mira, creo que podemos pedir un fortísimo aplauso para o gran Xulio Mato. O mel, a berenxena, incluso simplemente unha berenxena frita con un poquinho de mel, xa lle vai de maravilla. É o forno de Estefanía, Xulio. Veña, vamos con Estefanía Colmeiro. Máxa televisivo porque xa gratiñou. Estefanía Colmeiro, saca iso, por favor. A Móstrallo supermusaca. ao país que está mirando para ti, móstrallo. Mírate cara ali. Bueno. Arrímate pa diante, porque isto vai ser... Bueno, Galicia... Hai días nos que un ten que pedir perdón, eu pido perdón por duvidar moitas veces de Estefanía, porque realmente é unha auténtica artista. Un aplauso para Estefanía Colmeiro. Gracias, cañotas. Pero bueno, Eu creo que merece repartir cartos. eu creo que sempre creo que sí. mereces. O de Veña. repartir cartos sempre me gusta. Sempre lle gustou. Vamos alá. Que queixo utilizou Estefanía na súa musaca? Pois queixo de vaca curado. Queixo de vaca curado, é fácil. 664-483419. Chamade, 50 euriños en xogo. Queixo de vaca curado. E coa mesma, chamamos a Nano de Redondela para que veña a probar. Un aplauso para él. Vamos, Nano. Como está isto, Cheira que recende. Ven por aquí, ponte, colócate na zona de probar. Esta é a zona de probadores oficial. E cando queiras, Nano de Redondela, sen presa pero sen pausa. 2 receitas feitas con berenxena e as 2 en glute, no día de hoxe, as 2 en glute. Uf, que pinta teñe. Sí. María de Carral, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás, María? Ben, e vos? Nós moi ben. Pero ti podes estar mellor con 50 euros no peto. Eso é así. Eso é así. A ver se hai suerte. Imos Dime. alá. Que queixo utiliza ou utilizou Estefanía na súa musaca? Queixo queixo curado de vaca. Moi ben. 50 euros que van para Carral. Moi ben. Un bico moi grande. Oiches, ti quen crees que vai gañar? Quen vai gañar? Sí, quen crees? Non sei. Esta vez será Estefanía, porque sempre gana Xulio. Outra máis. Vale. estou de acordo, Perfecto. Él non Que está de gañe acordo. Estefanía, digo. Un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Graciñas. Veña. Hasta logo, chao. Chao. Que é os 50 euros... Non te como preocupes veñen. que chan chegar. Mandamos cho, ainda que sea por correos. Non te preocupes, non van chegar. Pero non saben a miña dirección. Non ni te preocupes, nada. non colgues que anotan cho hora, vale? Non colgues. Veña, un bico. Hasta logo, chao. Vamos alá, Nano de Redondela, dade máis mans cociñeiros. Chegou o momento da verdade, despois da túa superproposta. Quen gañou a Voltas co Prato do día de hoxe? Vamos a ver. Os roliños están espectaculares. Teñen un sabor fantástico. E a musaca ten un sabor moi forte a carne, que a mí me gusta moito. Entón? Pero a gañadora hoxe é Estefanía. Estefanía Colmeiro, coa súa musaca, aí está. Moi ben.
Mas xa dixeron a señora, non, das chamadas? Sí. Que iba a ser Estefanía. Xa dixeron, é así. O programa foi así. Estaba de ser. Bueno, señoras, señores, nos vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato. Queden, como sempre, en donde? Aquí, na Galega. Con que? Cora Galega. Chao, da mañán.